tarde. Vamos a comenzar, mentras vai vindo a xente, vou a facer a presentación do conferenciante. É un luxo contar hoxe en Verín pois coa presenza dunha persoa coa talla intelectual e humanista de Francisco Rodríguez, doutor en Filoloxía Románica, catedrático do Instituto xubilado, escritor, crítico literario e historiador da literatura galega. Foi elixido deputado no Parlamento de Galiza no 1993 polo BNG hasta o 13 de marzo de 96 e foi tamén diputado no Congreso dos Deputados entre 1996 e 2008. Foi secretario xeral da Unión do Pobo Galego así hasta xuño de 2012 e logo aquí o que vimos a falar é esta súa actividade como escritor e como investigador histórico, non? A actividade como escritor de Francisco Rodríguez é xa de longa data. Temos a evolución ideolóxica de Manuel Curros Enríquez en 1972, por tanto xa hai bastante tempo, non, desta actividade literaria e de investigación e de ensaio, porque isto son obras de ensaio, e ten obras importantes na historia galega en canto ao tema lingüístico como o conflito lingüístico e ideoloxía na Galiza do 76, e logo ten unha actividade moi importante na investigación da figura de Rosalía de Castro, non? O seu ensaio de 1988, Análisis sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, pois é unha obra importante que significou un punto de inflexión na investigación da figura da Rosalía no noso país, non? Escribiu sobre Blanco Amor, ten outras obras que complementan esta primeira sobre Rosalía de Castro, estranxeira na súa patria, do 2010, e Rosalía de Castro, a persoa e a obra de onte hoxe no 2011. Bueno, despois ten obras colectivas e en este momento interésame dar unha pincelada sobre a obra que vamos a presentar hoxe, non? Xa é o tomo segundo de unha etapa estelar e conflictiva de Galiza, así titula este ensaio e esta investigación Francisco Rodríguez, que é unha investigación sobre a segunda metade do século XIV, non? Unha etapa que é fulcral desde o punto de vista do autor sobre a historia do noso país, non? Escribiu un primeiro tomo que era unha especie de explicación introductoria, non, de toda a investigación, e este tomo segundo que é unha investigación dunha profundidade moi importante, non? O subtítulo deste tomo segundo e do primeiro tamén é Un reino con clase dirixente, non? Editado esta obra en 2022. Este é o resultado dunha profunda e intensa investigación en numerosas bibliotecas universitarias, arquivos e museos catedralicios, como o de Lugo e o de Compostela, especialmente os seus tombos medievais, ademais do Arquivo Histórico Nacional e o Seminario de Estudios Galegos, non? Este tomo que se presenta hoxe está centrado na situación do Reino de Galiza na segunda metade do século XIV, durante o reinado de Pedro I e os anos posteriores en que o trastamarismo, malia o seu triunfo, seguiu tendo na Galiza unha contestación notoria, non? Nesta obra, Francisco Rodríguez presta especial atención á figura do seu líder, Fernando Ruiz de Castro, un líder carismático nesa etapa, precisamente contra o falso trastamarismo. Francisco Rodríguez pois resalta o papel do castrismo na oposición aos falso trastámara, ademais da estreita relación naquela altura do Reino de Galiza e o de Portugal, cunha ósmose nos ámbitos social, económico, cultural, política e lingüístico que os unía nunha estrategia común na busca da unidade política perdida. Destacar a excelente edición pola SPG deste tomo segundo, xa vai pola segunda edición, e o primeiro tomo tiñan 4 edicións, non? É dicir, que é unha obra con unha difusión no noso país extraordinario, tendo en conta que a actividade editorial no noso país é a que é, non? E isto é un traballo importante dunha editorial independente como é a SPG, e con un traballo de promoción fundamentalmente por parte do autor e por todo o país adiante, non? Pero eu quixera destacar que esta obra, aparte de que vai sobre Pedro I e o trastamarismo, tuvo aquí tamén unha influencia importante que fará, supoño que algún tipo de referencia, porque Pedro I, o cruel, denominado cruel por uns e por outros exactamente o contrario, pois estuvo no 1366 precisamente no Castelo de Monterrey, bueno, naquela altura o que era a fortaleza de Monterrey, precisamente cos consellos de Monterrey, onde estaba tomando medidas precisamente contra o seu hermanastro
que era Enrique IV, non? O Trastámara, que era o que estaba intentando usurpar o seu reinado. Por lo tanto, ten unha conexión tamén coa nosa comarca e co comenzo do que é a Acrópole de Monterrey naquela altura no século XIV, non? Pero xa vos deixo que mellor que siga eu falando sobre esta cuestión, que Paco nos fale dos aspectos fundamentais desta obra e que nos ilumine sobre esta historia esquecida, probablemente maltratada, da historia galega. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer a vosa presenza aquí nesta tarde calurosa e tamén as palabras introdutorias de Alberto, non? Realmente, neste libro, que ten como título Unha etapa estelar e conflitiva de Galiza, intentaba ser un libro cinguido exclusivamente ao século XIV, a segunda metade, porque é unha fase da nosa historia en que, por primeira vez, hai unha incidencia política externa que vai situar Galiza na órbita na que estamos hoxe en día. Si ben non co grau de dependencia e subordinación de hoxe, pero si é certo que aí comenzan os problemas, podíamos dizer, da colonización do noso país. Pero para que houber un sentido histórico real, que desgraciadamente na sociedade galega non temos por a carencia absoluta de información histórica na formación de toda a nosa mocidade, sexa nos estadios primarios, secundarios do ensino, sexa na universidade, e tamén porque se parte do suposto de que Galiza sempre foi un apéndice de alguén externo a ela, pois o coñecemento histórico non solamente é escaso, sino que está deturpado gravemente, e está deturpado, sobre todo, nunha etapa histórica como a Idade Media, cando este país non era un país ni siquiera como outros, sino que era, dentro da Península Ibérica, o que tiña un peso demográfico, un peso político, un peso económico e unha estrategia política propias e, ademais, sobresalientes. Digo isto porque unha das peores maneiras de facer historia é pensar que Galiza sempre foi o que hoxe son as 4 provincias galegas. É unha falsificación, primeiro, porque ni siquiera eran as 4 provincias actuais, e segundo, porque, desgraciadamente, contemplar un país que perde habitantes clamorosamente, que está envellecido e que, ademais, ten unha situación económica crítica sempre, comparar eso e carece de clase dirixente, comparalo con unha etapa onde era todo o contrario, ainda tendo presente as diferencias históricas entre un réxime feudal e un capitalista integrado na órbita globalizadora imperial, pois, ainda que esas diferencias sean moi claras, no mundo feudal Galiza era unha potencia, polo menos ata o século XIV, e sobre todo no XII e no XIII. Hoxe somos un país residual que se esforza por existir políticamente, pero con moitísimos enemigos externos e internos. Ben, dito isto, creo que o máis importante sería que pudésemos desterrar, ou, digamos, o obxectivo fundamental é que desterremos 4 tópicos que están sempre pairando na atmósfera e na nosa cabeza debido á información que levamos recibido desde o punto de vista histórico. A primeira deles, o primeiro tópico que estes 2 tomos intentan derrubar, é esa idea de que Galiza nunca foi un reino, senón que foi unha parte do reino de Asturias, que curiosamente nunca existiu, non hai unha solla documentación histórica que avale do reino de Asturias, o máis que existe é un regnante, un rei determinado regnante in obeto, ou en outra época histórica que fomos parte do que chaman Reino de León. Resulta que esta maneira de facer o decalage histórico obvia sempre Galiza porque a integra como subsidiaria, subordinada en eses 2 elementos, o cal xa é para nota. Xa é para nota porque resulta que a realidade histórica foi que deu a Galicia romana, formouse o Reino Suevo,
do reino suevo sin solución de continuidade, porque tampouco houve unha invasión árabe que determinase a inexistencia dun ente político como Galiza, saliu un reino que sí acabou recibindo o nome da provincia romana, o da Galiza, e que foi o primeiro reino peninsular cristián. Non en balde está aí a Catedral de Compostela. O mito, a invención do apóstolo, é unha invención que o que fixo foi articular un poder político renovado frente ao mundo musulmán de carácter cristián. Eso non apareceu en Oviedo, non apareceu en León, tampouco. Entón, claro, cando un ten que asistir a este tipo de ceremonias absorbentes e destructivas respecto do noso país e que se fai, ademais, con total descaro e coa convivencia interna de institucións culturais nosas que podían enfrentarse a ese problema, e depois me referirei a cousas escandalosas que están pasando hoxe e que se utilizan en León, por exemplo, pero fan ben utilizalas porque aquí non alzamos a voz, a pesar de que as cousas que utilizan son todas as que están depositadas na Catedral de Compostela. E depois referireime a elas. Por lo tanto, primeiro, Galiza foi reino e nunca foi unha parte de Asturias ou de León. Esa é unha falsificación histórica indigna de calquera persoa que teña un mínimo de rigor científico. Segunda cuestión. Galiza non contou con reis propios. Eran sempre reis, non se sabe, borgoñóns, leoneses e casteláns, porque o supoñen eles, pero dá casualidade que todos os reis que hai desde o século VIII, na medida en que se poden chamar reis en unha etapa determinada, pertencían á clase dirixente galega. Eran reis emparentados ou cos Goterres, que era o San Rosendo posterior, ou cos Trastámara, ou incluso, se queremos ir a reis máis recentes, por exemplo, cando se fala que Galiza, pois, despois da batalla de Tamarón, tuvo un rei castellano que foi Fernando I. Fernando I foi un señor que casou con a raíña Sancha, que era unha raíña galega, nada en Betanzos, e aleitada en Betanzos. Desde o punto de vista materno, un rei como Alfonso VI, ou como o rei García, ou como Sancho, eran fillos, por vía materna, dunha señora galega. E García, como Afonso, foron educados nun medio cultural totalmente galego falante. Cando unha crónica castelán reproduce ao rei Alfonso lacrimoso, chorando porque lle matan o fillo na batalla, ao fillo Sancho, din que está, non se sabe en que idioma. Bueno, o que está falando ese señor é galego. Ni máis, ni menos. Por lo tanto, até o século XIII, os reis son ben misturados ou coa Casa de Borgoña, efectivamente, ou en algún caso con un rei navarro, de orixe navarro-aragonés, pero son reis que por algunha procedencia son todos incardinados en Galiza. E na etapa previa á existencia do Reino de León ou do Reino de Castela, son reis prácticamente, mayoritariamente, da clase dirixente galega. E, por fin, hai outros dos tópicos que non resisten a demostración na práctica. Esa idea de que os nobres galegos eran malísimos, violentos, eran todos uns tiráns, e grazas a que viñeron os reis de fora que nos salvaron, os reis católicos, o que hai que ler. Pero isto se di en ambientes universitarios, por señoras e señores que teñen grandes títulos, contravindo as crónicas dos propios reis católicos que non teñen inconveniente en recoñecer que con Galiza se fixo unha política violenta de eliminación da protesta e se justifica, ademais, para liberarnos dos tiranos, que sepa nota, igual que cos indios de América, foron a liberarlos dos tiranos que facían sacrificios e ceremonias sanguiñentas. Esta é a visión. E, por último, bueno, pois que non temos historia, ni siquiera na Idade Media, que somos un apéndice da historia castelán ou española. Isto ni siquiera é verdade hoxe. Hoxe compartimos unha historia xeral e temos despois unha dinámica política que non é a mesma que a de España. Gustenos ou non, nós estamos gobernados polo mesmo goberno, pero non vexo que en España os conflitos, por exemplo, de Altri
o que teñamos o tema da celulosa continuamente en riba, hai outros, hai outra dinámica, o espectro político distinto, o sea, habendo partidos políticos iguais, é distinto a composición despois e a dinámica. Mellor ou peor, eso é outra cousa distinta. Ben, iso é porque a realidade se impón sempre sobre as superestruturas, gústenos ou non. Ben, entón, eu vou dedicar unha primeira parte rápida a algúns exemplos evidentes, empíricos, da especificidade política de Galiza como reino aparte, sinalando tres cousiñas en cada un dos casos, pero para que se vexa, polo menos, algúns elementos significativos e tomados todos de documentación galega. Non tendo que ir, non se sabe moi ben se a Sagún ou ao Arquivo Histórico Nacional de España, sí, porque o roubaron todo e está ali. Toda a documentación que expoliaron dos mosteiros de Galiza está toda no Arquivo Histórico Nacional de España. A mí aconteceme un fenómeno moi curioso, que cando fun ali, as señoras funcionarias que había eran moi simpáticas, eran moi novas e eran xente bastante normal, non? Para ser en Madrid. Normal no sentido de non só bon trato, sino que ademais partillaban certas concepcións, non? Porque eu dixen, home, o que teñen aquí de idade media, a maioría é dos mosteiros galegos e é a que ten máis entidade, polo menos este século XII, e eles me dixeron, sin dúbida, ten vostede razón. E nós temos aquí miles de documentos que efectivamente na etapa do século IX, X, por exemplo, o cartulario de Celanova, eso é impresionante, o de todos os outros, todos, eso eles tiñan clara esa idea, eran rapazas novas, pero claro, manexando tanto aquelo, pois é unha evidencia, non? Incluso na época do franquismo, un dos arquiveiros, Sánchez Belda, chega a decir, curiosamente, a maioría da documentación é galega, sin embargo, era o reino de Asturias. Eu mesmo, el, chocáballe, non? Cando estaba facendo a ordenación, que estaba moi ben feita, desa documentación. Bueno, pois vamos a empezar, por exemplo, pois empecéi mal. Que curioso. Bueno, non pasa nada, vamos facelo como poidamos, para atrás, non? Bueno, vamos a comezar, ainda que non vaya por orde, non? Aí tedes, por exemplo, e recomendo vos que vallades, porque ahora está dignificado, no Panteón Real da Catedral de Compostela. Por certo, houbo o primeiro Panteón Real cristián na península, en Santiago de Compostela, co cal me imagino que algo terá que ver con que tiñamos reis propios, porque non está en Burgos o primeiro Panteón Real. O primeiro Panteón Real está en Compostela. Até agora, pensaban nada máis que Capela das Reliquias, e o tiñan totalmente maltratado, a base de petar durante moitos anos, e imagino que tamén porque mudou a autoridade eclesiástica, o arzobispo este que hai agora era máis ben de Francisco, e o outro señor que ten importante de que está na Fundación Catedral, pois é un señor galego tamén moi diplomático e moi listo, e que se decata se dixo, sí, bueno, é intolerable o que estábamos facendo, isto hai que cambiálo. E, efectivamente, mudaron e dignificaron o Panteón Real, limpárono, alumeárono extraordinariamente ben, e entón ali compre ir, porque aí tedes a prova do algodón. O primeiro que se establece na Península Ibérica, entre os reinos cristianos, é este. Ben, desgraciadamente, como isto está ao revés, nós empezamos vendo aí a raíña Xoana de Castro, que foi unha das esposas de Pedro I, non? Unha muller que o pasou mal, porque cando triunfa os Trastámara non se meten con ela directamente, pero sí intentaron mermar as súas pertenzas e tamén trataron moi mal ao fillo dela con Pedro I, porque era un perigo sucesorio, non? Ben, pois ela enterrouse en Compostela e no Panteón Real. Imagino que se enterrou no Panteón Real cando xa mandaban os Trastámara é porque a influencia do petrismo, do que fora o seu irmão, aínda seguía sendo enorme, e porque o propio arzobispo, que fora petrista, non se atreveu a impedir a entrada desta muller como solenne e de máis elevado rango na catedral como raíña, porque a inscripción que pon
é que Xoana de Castro pon reina, curiosamente, que non sei se sería como un arcaísmo ou incrustando a palabra castellana directamente, porque o resto está en galego. Reina de Castela. Ben, desgraciadamente, o sepulcro está pegado á parede, e entón non podemos ver todo o relevo que ten do outro lado. Pero vémolo desta parte, e hai xa un detalle curioso que eu nunca me decatara, pero que efectivamente un rapaz novo do Instituto Padre Sarmiento si fixo-mo notar en unha charla que tivemos sobre isto. Observade que vai alternando os escudos da Casa de Castro cos 13 roéis, vedelo, os 13 roéis da Casa de Castro originaria de Monforte, vamos, que eran de outra origen, pero instaladas en Monforte de Lemos, integradas totalmente en Castela, e un sector da clase dirixente fundamental que acabou sendo a columna vertebral do apoio ao petrismo, a Pedro I, de tal maneira que Galiza sempre foi petrista e contraria aos falsos Trastámara. Ben, pois a alternancia é, como veis, co escudo da coroa de Castela e que nas historias din de León, pero León non era un símbolo de León, era da dinastía que gobernaba Galiza e León antes do século XIII. Que pasa? Que cando se fai a integración de León e Galiza, como primeiro se integra León na coroa de Castela, colleron o símbolo do León, que era da dinastía, como representación territorial do Reino de León. E entón Galiza quedou sin símbolo. E de aí veu a procura continua e como en Europa inventaron tanta cantidad de escudos para representar o Reino de Galiza, porque era o que tiña, o que se sonaba, que existía no século XI, no XII e no XIII. Ben, observade que no escudo da monarquía pon primeiro de León, víchedes, e depois o de Castela, cando estamos habituados ao revés, primeiro o de Castela e depois o de León. Védelo, non? Notádelo. Ben, nos reis católicos non está así. Está primeiro Castela e despois León. Quereche dicir que Xoana de Castro tiña claro cal era o proceso de antelación histórica. E iso está aí clarísimo. Depois vades notar como os novos condes de Lemos e os novos Castro non van a utilizar os 13 reis, van a utilizar 6. Os de a rama portuguesa, o irmão do Fernando de Castro, que apoiaba a Pedro I, que era Álvar Pérez de Castro, e ese home que era o irmão de Inés de Castro, a raíña que foi asesinada en Portugal, pois se utilizaban os 6, que eran realmente os originarios da casa de Castrojeriz, no Val de Douro, e depois farei unha referencia a por que esa distancia. Pois ben, aí a tedes, este foi a última que se enterrou no Panteón Real, no século XIV, cando se estaba o país dominado polo trastamarismo. Bueno, esta señora, toda a documentación que hai dela, dirixíndose aos mosteiros nos que tiña influencia ou que dependían dela, ou que ela tiña relacións vasaláticas con ele, está toda en galego, toda a documentación. Era unha señora que foi viuda dun aro, que estuvo integrada, por lo tanto, en Castela e que tiña propiedades en Castela, pero veuse para aquí, e a dialéctica toda cultural e a oposición era dunha petrista en silencio, lóxicamente. Pero ela seguiu denominándose raíña, incluso na etapa trastamarista, na de Pedro I, xa por suposto, foi un título que ninguén lle discutiu. Ben, vamos ir agora, vamos a retroceder no tempo, porque isto xa vos digo que está mal colocado. Entón, se vamos para atrás, vamos para aquí, non? Ben, aí tedes outra das estatuas do sepulcro que está tamén no Panteón Real. Ben, isto hasta hai pouco dicían que era o conde de Borgoña, Raimundo de Borgoña, o que casou con a reiña Urraca, a filla de Alfonso VI. Bueno, pero isto é unha barbaridade, decir isto, non? Observade que este é un rapaz mozo,
barbilampiño, non é un home maior nin con barba. A representación do conde Raimundo no tombo da Catedral de Santiago, no tombo A, que os tombos son conxuntos de documentos medievais, de documentos que podían ser privilexios, podían ser concesións, podían ser declaracións, todos esos documentos reais que se referían ou a esa catedral ou aos territorios que dominaba están recollidos en libros, e moitos deles, deses tombos, tenen miniaturas, que son unha preciosidade, miniaturas medievais, onde representan aos reis. Bueno, os tombos máis importantes que hai medievais están en Compostela, con a saga de todos os reis prácticamente desde Alfonso II o Casto. Isto non existe en ningún outro sitio, pero resulta que Galiza non é un reino. Ben, pois o conde de Raimundo de Borgoña aí está representado con barba. Bueno, este señor non pode ser eso. Depois descubriremos quen é. Descubriu-no un catedrático da Universidade de Santiago, que era Serafín Moralejo, un rapaz moi honrado, un señor moi honrado, foi mesmo o primeiro profesor galego en Harvard, ten uns estudos espectaculares sobre o pórtico, perdón, sobre o pórtico da Gloria tamén, sí, pero sobre o Panteón Real, el, que era un home tremendamente apolítico, pero el mesmo chegou á conclusión, dixo, claro, isto responde a unha etapa onde Galiza tiña poder político. A partir do momento en que se integra na monarquía de Fernando III o Santo, muda, non solamente desaparecen as efixes dos reis, sino que a cualidade das miniaturas é moito menor e se deixan enterrar na Catedral de Compostela. O último é Afonso VIII, bueno, é Xoana de Castro, pero que non é como saga galega, é unha señora galega que quere formar parte do Panteón Real porque ela se sente identificada con esa realidade política. Bueno, pois el foi xa o que dixo, ten que ser Fernando Afonso, o fillo de Afonso VIII, que chaman noveno as historias oficiais, que o lle din que é rei de León nada máis, que está enterrado tamén aí, e que é o fillo dese rei con a infanta portuguesa Teresa Sánchez, o que iba a herdar a coroa en vez de Fernando III, e que morreu prematuramente, entón colocou a monarquía galega en unha cantidad de problemas terribles aos que despois me referirei. Bueno, como vedes, teñen vestimentas moi simples, son vestimentas casi clásicas, romanas, son tumbas prácticamente todas de aspecto mateano, desde o punto de vista do que é a escultura. Ben, vamos seguir aquí, non? Bueno, aí tedes un desas miniaturas que o rei Fernando II que está aí precisamente con a súa esposa Urraca Afonso, a filla de Afonso Enríquez. Ben, o que fixeron os reis galegos do século XII e XIII é intentar recuperar a unidade con Portugal facendo matrimonios con infantas portuguesas, coas fillas dos reis portugueses, para ver se así, a través dun proceso de herdanzas, se podía volver a reconstruir a unidade perdida. E non solamente fixeron eso, sino que sufriron por eso excomunións do Papa, porque eran relacións en un grau de proximidade que a Igrexa Católica prohibía, a Igrexa Universal, o que pretendía ser universal, prohibía, entre outras cousas, porque era un elemento fundamental para poder intervir na política, vos dades conta. En uns casos o facía inflexible, en outros casos era máis tolerante. De feito, foron mudando incluso o grau de prohibición. É dicir, xogaron con eso como arma diplomática, pero foi terrible, De feito, isto provocou moitísimos desaxustes políticos, e no caso galego moito máis, porque eran reis que ademais estaban moi vinculados a proxectos de iglesias nacionais galegas. É dicir, que a iglesia en Galiza, para que se integrase realmente nunha iglesia romana, foi un proceso moi lento. De feito, por que credes que Xelmírez chegou a ser arzobispo e ter o palio e ter a primacía? Porque foi un pacto con Roma. A cambio deso nós nos integramos na obediencia romana, pero facendo aquí o recoñecemento dunha sede apostólica, a única con Roma e con Éfeso.
Por iso a Santiago sempre o miraron desde Roma con prevención, porque nesa época histórica había máis peregrinos incluso a Santiago e unha vida máis fluida do punto de vista económico que a Roma. Nós estamos ahora habituados a unha Roma dos papas do Renacimento, pero que a Roma do século XI non era iso, era outra cousa. Tiña os vestixios romanos, pero como construcións non había nada comparável á Catedral de Compostela. Esos si ledes o Código de Calistino, escrito por un francés tal, quedaban admirados, apabullados co templo cristián máis grande da Igrexa Occidental e máis majestuoso. Incluso se colledes a Catedral de Santiago, despoxada de toda a ornamenta barroca que ten en riba, terrible, que lle fixeron un dano, eso foi Trento, vamos, foi esmagala, observaredes que ten un rosetón espectacular, xa o gótico, a finais do século XII, comezos do XIII. Colledes a Catedral de Notre Dame, e despoxades a nosa da barroco e a de Notre Dame un plasio, solamente que montada máis alta con todos os arcos barrocos que lle colocaron, pero é o mesmo esquema, Ben, aquí xa ocultan que hai elementos góticos na Catedral de Santiago. O triforio é totalmente gótico, se vades a él algunha vez. Os rosetóns son espectaculares, igual que a influencia musulmana. O señor que leva hoxe a fundación do plano artístico xa me dixo, mira, ti estás moi preocupado pola influencia islámica. Aí tes un exemplo. Estaba roto a estrutura dun rosetón, e dixo, mira, ese rosetón, todas as figuras xeométricas que ten, todas están prácticamente inspiradas en arte musulmán. O cal proba a relación que había na Galicia do século XII e de XI con Xerusalén, con todo o norte de África, con Constantinopla, o Pórtico da Gloria igual, o tipo de cores que utiliza, o lapislázuli, todo eso está nas iglesias, por exemplo, bizantinas. Bueno, entón, este foi un dos reis digamos, que acabou a construción da Igrexa Catedral de Santiago, que é un símbolo dunha monarquía nacional. O mismo que tuvo disposición de que se fixese o Panteón Real, e de feito a súa nai, que era unha catalá provenzal, a raíña Berenguela, que está enterrada tamén en Compostela, por decisión dela, e por decisión incluso do seu marido Alfonso VII, o emperador, o que dividiu o imperio en reinos de carácter protonacional, Galicia e León, Castela e Toledo. Eso fixo ese señor. E por que o fixo? Pois os historiadores españoles hasta recoñecen que foi por influencia do conde galego, lo dicen con mala fe, como dicindo ese intrigante, o Fernando Pérez, Fernando de Trastámara, o fillo de Froilán, que era un conde poderosísimo. No poema de Almería incluso colocan como o señor máis poderoso de toda a península dos reinos cristianos. Eso está aí, e os españoles sábeno, coñóceno, os medievalistas todos. Non existe. O sea, temos a clase dirigente máis poderosa, pero o país non existe. Isto está pasando. E o noso diñeiro público na Universidade de Santiago está ao servicio do objetivo da eliminación. Entón, tendo institucións así, realmente non fai falta ter enemigos. Bueno, aquí tedes o rei Alfonso VIII, outra miniatura extraordinaria. Estos todos están cortados. Bueno, se vades a León, teñen un centro histórico que fan ben, eu alabo e son do Partido Popular, a señora de Cultura e todos, e teñen un centro histórico donde proxetan en digital todo isto. Los Reyes de León, e son todos miniaturas do tombo A da Catedral de Compostela, cortado por arriba, non se lee nada, e ali van todos os turistas e, hostia, pois poñen isto, o original está aí. Poñen vos isto en Compostela. De verdade, é que é moito, pero ide a León, veredes como isto pasa. Utilizan todo, bueno, en Oviedo hasta poñen ahora unhas lonas que din, aquí están los orígenes del Camino de Santiago, Sí. E nós colaboramos, claro.
Ben, nada. Non hai que ser fanáticos. Bueno, aquí tedes outro rei, este tamén, según uns, Alfonso VIII, según outros, Fernando II. En todo caso, mirade, son reis barbados, teñen coroa, pero unha coroa moi simple, moi sinxela, tamén togados e sin plan romano. É curioso, non é unha foto moi boa, sabedes que ten? Roto o nariz e colocada unha como se fora un payaso. Credes que se o país fora normal se iba a producir este fenómeno? Que dentro de unha iglesia catedral os seus reis propios forsen maltratados como foron aquí? Pois ten roto e con un pegote en riba. Eu penso que Alfonso VIII, hai moitos que din que non, que Fernando II, pero eu penso que Alfonso VIII porque era o que tiña máis inquina de todas as autoridades eclesiásticas posteriores, a iglesia que veu despois, non? Entón isto estuvo tirado, abandonado, o que teñe debaixo os sepulcros non son os reais, é a parte de arriba, que é a tapa. Pero isto estuvo ciscado, abandonados, cambiaron de lugar, non sei cantas veces, bueno, mirade, os dous grandes arzobispos da época destes reis, Pedro Soares de Deza e Pedro Monís, que eran intelectuais dunha talla que discutían co Papa o dogma da Trindade, porque decían que non podían entender que Deus fora tres persoas distintas, que en eso tiñan razón os musulmáns, porque o gran confronto ideolóxico religioso dos cristiáns cos musulmáns se centraba aí, en que o Deus trino, o Deus que non pode ser definido nin dividido en nada, non? Bueno, e os arzobispos de Compostela lle decían ao Papa, explique vostede eso, porque efectivamente non o podemos creer eso, e se conservase unha carta en latín. Donde vai todo o resto? Mirade que tuveron que facer en xente que era a máis respetada e incluso diplomáticamente en toda a Península Ibérica, porque o din en outras crónicas reais de outros sitios. Pois aquí, como se nunca existira, non saben, de Pedro de Soares de Deza non saben nin onde está enterrado na catedral. Saben que non saben onde. Eso proba que hubo unha ruptura da memoria histórica a propósito, dentro das propias continuación histórico e informativa dentro da propia xerarquía da catedral, non? El Pedro Monís está enterrado prácticamente ao pé do parteluz do Pórtico da Gloria. Vamos seguir. Bueno, aí tedes a Urraca, que está separada, aí tedes agora a Afonso VIII con a nova raíña Castelá, a raíña Berenguela, que foi a nai de Fernando III, que era unha señora de unha capacidade de intriga espectacular, era da orde do Cister, tamén vaticanista. Bueno, a historia medieval, todas as intrigas que vedes na política internacional, isto estaba aquí, sin ter medios tecnolóxicos, moi perfeccionado, os recursos, a forma de intriga, o boicoteo das cousas, era perfecto. E o Vaticano en eso aprendía a marchas forzadas, non? Bueno, pois claro, para pacificar un pouco a situación con Castela, as excomunións, os interditos que lanzaron sobre o reino, que eran terribles, porque o interdito era que non podía haber bodas, nin bautizos, era para provocar que a poboación se puxiese en contra. Vos imaginadevos, en unhas sociedades que a legitimidade provén da religión, que se impidan facer os ritos, eso é terrible. Bueno, pois a Iglesia aquí resistiu todo eso. E consagraron a Catedral de Compostela en 1211, un ano antes de que toda a cristiandade vaticanista fora a loitar contra os árabes, contra os musulmáns, en las Navas de Tolosa. O rei galego se negou a ir aí. Aguantaron o tipo. Ora, depois xa foi a herexía albixense, a persecución contra os albixenses, o clima que se quedou foi de tal calibre que, claro, tuvo que modificar un pouco a conduta, e incluso participar depois xa na conquista de Mérida e facer unha serie de cousas de polo menos aparentar que non era tan connivente co mundo musulmán, non? Pero, bueno, un rei espectacular. Pois este matrimonio valeu de pouco, serviu máis para enredar aínda a cuestión, porque tuveron un descendente que vai ser o que acabe recollendo a herdanza, porque morre Fernando Afonso,
aquel rapaz, e as fillas, a ancha 12, que estaban preparadas para ser as herdeiras, pois a través dunha compra de 30.000 maravedís, non sei se eran de ouro, así, durante a etapa que vivisen durante todos os anos, máis despois a influencia da Orde do Cister, da cal era tamén a raíña Terese, a viúva, nai destas rapazas, muller de Alfonso VIII, que era portuguesa, máis despois a ameaza de guerra e a ameaza a Portugal de que non fixese valer tampouco o Tratado de Baroncelle, por certo, aí, no Támega. Bueno, pois sabedes como lle chaman os medievalistas españoles? Tratado de Baronal. Pero así, cando a documentación pon Baroncelle, o Baroncelle pode cambiar en latín, fan cousas deste tipo. Pero como mandan, pois pódense permitir estes luxos, non? Aí foi o pacto, como é lóxico, non? Non o iban facer en Valencia de Don Juan ou en Benavente, que podían telo feito, pero non, foi aí. O que pasa é que ese pacto quedou en plan mollado. Despois, unha parte da Iglesia galega aceptou tamén integrarse, e unha parte da nobreza, non toda, tamén, algúns deles, foronse ao exilio, foronse a Marrocos. Por exemplo, os Castro foronse a Marrocos. E así, bueno, e tuvo que vir Fernando III coa corte durante 6 meses viaxar por toda a Galicia. É dicir, nos integramos como unha especie de pacto donde se respetaban os privilexios e todo o que era, digamos, autonomía do Reino de Galicia. E así foi como nos integramos. E desde ese momento, 1230, hasta 1371, que é cando gaña o trastamarismo, estuvemos con unha integración na coroa inestável, conflitiva, pero cada vez con máis poder. De tal maneira que Pedro I representou o momento culminante da influencia da clase dirixente galega frente a Castelán andaluza. E iso foi o que provocou unha guerra civil dentro de Castela e, no noso caso, un asedio e unha invasión. Acabaron invadindo un exército multinacional de franceses, gascones, limoneses, aragoneses, co Papa polo medio. O sea que este país ten unha historia espectacular e unha resistencia espectacular. Claro, pois estes reis non existen. En España, porque son disfuncionais, son antecedentes de los de Castilla. E aquí non existen porque son reyes de León. E nós nunca tuvimos reis. Bueno, se mirades historias de Galicia que se publicaron, por exemplo, da Voz de Galicia do ano 90, é unha vergoña. Non existe nada disto. O de Pedro I e todos os conflitos non existen. Catedráticos da Universidade de Santiago. É moito, non? É moito. Pois os fanáticos son os outros. Pois claro, terás que ser fanático, porque eu hai cousas que non estou disposto a aceptar como persoa normal. Paseime toda a vida intentando saber de onde viña. E, desgraciadamente, ainda estou con 79 anos descubrindo que fomos, que son. Pero as pedras que vemos, non? Claro, e explicar Compostela sin ter en conta a existencia do reino galego e dos reis galegos, bueno, pois é imposible. Así pasa, que é imposible. Van a Plaza de Obradoiro, se tiran ali e salen correndo para Palencia outra vez. Claro. Que coñecemos nós de nada do que hai? Nada. Unha peregrinación a un santuario cristiano en Occidente. Eso o que é? Ben. Sí, pero eso era un reino con un gran poder político enorme, con unha influencia económica enorme, e por eso Santiago era a cidade máis importante que había na península das cristianas e a máis habitada e a que tiña máis vitalismo económico. A primeira moeda cristiá con crismón que se acuña é en Compostela, con Alfonso VI. Non é en Burgos, nin en Toledo. A segunda foi en Lugo, depois en León. A cadencia é clara, non? Pois nada, dá igual. Non existe. Ben,
Bueno, aí están pai e fillo, Fernando II e Afonso VIII. Observade que están os dous como reis, bichedes. Sabedes por qué? Porque Fernando II, antes de morrer, o puxo a él a confirmar todo, as cousas reais tamén, como se fora rei, porque tiña medo que ao morrer houvese unha intriga con a súa terceira muller, que era unha castelá de armas tomar, que tamén intentou incluso que non se enterrase a Fernando II en Compostela, tratando o cadáver. O que pasa é que non lle valeu de nada porque os arzobispos desfixeron a maniobra correndo, en concreto Pedro Moniz desfixo a argucia, pero el xa pensaba algo cando no propio tumbo de Todos os Outros aparece esta iconografía que incluso ata aparecen os dous da mesma idade, observades? Bueno, aí tedes a Fernandus, aquí sí, Fernandus Rex, Leonis e Galequia, está cortado. Bueno, todo isto poñen aí en León, pero é espectacular, en unhas pantallas grandes, estupendo, estupendo. Bueno, aquí tedes o que é Fernando II ou Afonso VIII, para min que este Fernando II, e o outro Afonso VIII porque vos dixen, o outro ten unhas agresións máis fortes na cara, pero este está como máis burilado, viches, é como se estuvera mellor perfilada, non? Observades que a estatua de Fernando Alfonso estaba ladeada, nos mirábanos na de Fernando Alfonso, fillo de Afonso VIII. Mirad, aquí tedes a Raíña Berenguela, a esposa de Alfonso VII, a catalá provenzal, dos Urgell e os Armengol. Bueno, pois a influencia que vos din da Provenza na lírica galego-portuguesa, é que as coroas estaban emparentadas, e esta era unha muller que morreu aquí e máis, trascendeu a cultura popular, porque se vas feita unha berenguela, quer dicir que vas fermosísima, porque tiña fama de ser unha muller moi fermosa. Aí tedes ao emperador Alfonso VII. Se queredes ver como Santiago era a cabeza do imperio de Alfonso VII, led a historia compostelana, que non é unha historia compostelana, é unha historia de Galiza, pero claro, desde a órbita de Compostela, que era quen tiña moito poder, non? O emperador era emperador gracias ao diñeiro que sacaba a Selmírez, pero Selmírez tamén impoñía os seus criterios, e entre Selmírez e os Traba eran os que controlaban Galiza, o cal quere dicir unha coherencia nacional moi forte. A diferencia está que os Traba si tiñan unha idea de que Portugal había que intentar mantelo na órbita esta. E claro, Selmírez co tema de Santiago, facendo unha metrópoli, creou un grave conflito con Braga. E non podía haber dúas metrópolis, dúas sedes arzobispais no mesmo reino. Ese foi un dos elementos fundamentais da división, non solamente ese, pero ese foi. Aí tedes a Raimundo de Borgoña, védelo, según o tumbo, non é o rapaciño que aparece na tumba. Aí tedes a Fernando Afonso III, védelo como está mirando para nós. Bueno, e aí o arzobispo Selmírez. Bueno, e agora vamos brevemente ao que é o xeto de temática básica do libro que presentamos hoxe, non? Bueno, temos aí o Castelo de Monterrey. Bueno, eu quero vos dicir unha cuestión. Cando é sintomático que, habendo un conflito que ademais tiña unha trascendencia internacional, bueno, internacional no sentido do que era entón a Europa, digamos, que era un mundo coñecido, máis o mundo do Oriente Próximo e do norte de África, pero, bueno, tiña trascendencia internacional porque era unha guerra que involucrou a moitos reinos desde Inglaterra e Francia, que tiñan moita entidade, hasta o propio Vaticano, que tiña o dominio de moitas conciencias nesta parte occidental, non? Ben,
Pois Galiza non foi marginal nesto. Primeiro, porque unha guerra que se provocou porque a monarquía de Pedro I era favorable a recollendo a tradición galega, a integración con Portugal, por un lado, eso foi unha influencia dos Castro. Segundo, era bastante maurófila tamén, non estaba pola desaparición do Reino de Granada, sino por convivir con él, que era outra característica tamén que viña dos Castro. En terceiro lugar, era un rei, a ver, que os cargos de facenda estaban sempre en maus de xudeos. Era un rei que, aínda tendo rasgos do centralismo castelán, era máis ben moi admirador da cultura tanto sefardí como a do mundo árabe e andaluz. De feito, tiña unha proclividade a estar sempre en Sevilla. E despois tiña o problema de que tamén era fillo de unha infanta portuguesa que foi raíña con Afonso X, e el mesmo, eu penso que falaba tamén portugués. Porque é curioso que nas crónicas casteláns lle atribuyan que tiña dificultades na pronunciación, non? Como se tivera defectos físicos, non? Bueno, e depois era un home que non respetaba aos dogmas derivados do Vaticano en canto ao matrimonio, non? É dicir, tiña tendencia a poligamia ou, en todo caso, a desfacer os matrimonios sin permiso da Igrexa. Son moitos motivos xuntos para ser un rei que a oligarquía máis odiase, non? Bueno, se a iso engadides que ao final o soporte fundamental foron os Castro, a nobleza galego-portuguesa, e non solamente os Castro, señores, por exemplo, de Póvoa de Sanabria, como Ben Rodríguez de Seabra. Por certo, a Seabra era Galiza. É increíble que nos quixeran perder a memoria histórica desta maneira. A Seabra era Galiza. Pero que non o digo eu, é que o decía ainda o padre Mariana, que era un señor, imperialista castellano horrible, no século XVII. De eso non dubidaban. Podían falar despois do Bierzo ou de Cabreira e de Ribeira como comarcas, vos dades conta, pero nunca se ocurría decir que eso era León. Bueno, entón que podedes opinar de uns medievalistas que escriben a historia medieval como se fora a división provincial de hoxe? E estes señores acusan aos demais de ser politizados, non? Dices, oiga, pero se usted está escribindo unha historia cando o Bierzo non tiña que ver nada con León, administrativamente, incluso eclesiásticamente, dependía de Compostela, a igrexa de Cacabelos e o castelo de Ponferrada dos condes de Lemos. E na guerra entre Trastamarizas e Pedro I, os asitadores máis importantes desta parte sur, a parte dos Castro, era un señor da Póvoa da Seabra. A ver, tenemos que poñernos no tempo histórico. Usted non me pode decir que los leoneses en el siglo XIII de Ponferrada, joder, que son cousas que son elementares. Eso é unha profilaxis que non vale... A ver, que hai que ser hixiénicos, non? Hai que poñerse na retrospectiva histórica nos tempos históricos, desde o punto de vista de como estaba a xeografía repartida, que tampouco había fronteiras, por certo, outra cousa que temos que empezar a aclararnos. A fronteira é un tema maleável, é un tema penetrável, e é un tema inestável até o século XIV, e depois se vai producindo como unha aproximación. Pero está claro que un régimen feudal non pode haber fronteiras, porque eu podo estar con un proceso de vasalaxe contigo e ti con outro que está
como vasalaxe a outro rei, e ti mesmo ter duplo vasalaxe, eclesiásticamente con unha diócese que está no outro reino, e por un punto de vista dos intereses agrarios, ou dos intereses de camiño, ou de impostos, con outro señor. Co cal, hai un osmos, primeiro, que non é estável, vos dades conta, e segundo, que é penetrável. E na Galiza Sur, respecto do norte de Portugal, houbose problema continuamente que a definición fronteiriza foi un problema tardío que comezou, xa os digo, a perfilarse con mínima seriedade a partir do 14. Ata o 14 era indiciario, sabemos que nos aproximamos ao reino de Galiza, pero non había unha idea aquí empeza e aquí acaba, Eso foi unha cuestión que incluso no século XIX estaban con ese problema da definición das fronteiras. Entón, eso, se non se ten en conta, pois claro, se fan xuicios de valor sobre Tui ou sobre... que era normal que hubiese esa oscilación. E, de feito, a idea da Galiza Sur comenzar no Miño é unha idea moderna. O rei de Portugal, Afonso Henriques, intentou moitísimas veces que a fronteira se establecese en Pontevedra, é dicir, no que era a entrada en o señorío de Compostela. E levou hasta ali, incluso, pero por qué? Porque contaba tamén con base social que o apoyaba. É dicir, que isto non era unha cousa fixa e irreversible. Eso temos que telo presente. Bueno, pois desta guerra, eu o que quero é que, como dixo Salverte, cando está perdido todo o resto da monarquía para Pedro I, que fai? Pois ten que virse para aquí, atravesando Portugal, que tamén protexía sin que se notase moito, porque podía ser invadido Portugal tamén por o exército multinacional. El célebre Beltrán de Urresclín, todos estes señores estuveron aquí, asediaron Lugo, estuveron 2 meses de asedio sobre Lugo. O rei entrou por aquí, por Chaves, e tivo aquí, efectivamente, os consellos. Despois, a mediados de xuño, fóronse para Compostela. Entre aquí e o Consello de Compostela decidiron que había que asesinar ao arzobispo de Santiago, porque era un trastamarista, era castellano, de Toledo, vinculado ao peor da oligarquía, que ademais xa enviara embaixadores a declaración de Enrique II Trastámara como rei de Castela en Burgos. E todas estas noticias, esta información tiñala. Entón, convocárono a unha asamblea na Catedral de Compostela, e cando entrou na actual Praza do Obradoiro, que non existía, sino nesa zona, unha serie de lanzas acabaron coa súa vida. E incluso con o coengo que a acompañaba, que tamén era de Toledo, perseguírono, e según Ayala, que é un cronista tendencioso porque está ao servicio dos Trastámara, o lancearon ao pé do altar do apóstolo. Bueno, a crónica en isto é moi minuciosa porque intenta demostrar que o rei sabía que o iban a asesinar e que o contemplou impasível. Bueno, eso era normal, porque este señor non podía ter un poder tan forte. Vos sabedes a cantidad de diñeiro e de tropas, de exército, incluso que podía fornecer o señorío de Santiago, e ademais dentro do propio país, e ademais utilizando prebendas do propio señorío para comprar a nobreza menor. Vos sabedes conta? Claro, eso non tiña outra opción. E tamén, aí foi onde Pedro I devolveu a Fernando de Castro un título que a Casa de Castro viña aspirando desde prácticamente a súa integración en Galicia como descendente dos Trastámara, o condado de Trastámara. E foi unha ceremonia que debeu de ser espectacular, pero claro, non queda na máis que a través de fontes secundarias, a través de transcricións en outros documentos posteriores. Debeu de ser o 23 ou 24, o día de San Xoán. Claro, foi importantísimo, porque desa maneira os Castro volvían a revalidar un título que os facía grandes señores de Galiza e prácticamente vicerreis do país. O sea que Pedro I teñía claro que a entidade política de Galicia era total, vamos, que non podía aspirar a outra cousa, estaban maus deles. Desde a Coruña zarparon
20 naus, camiño de Donosti, e despois xa foron a Bayona para facer un pacto de axuda con Inglaterra, co Príncipe Negro, e é cando ven outra invasión multinacional que, efectivamente, logra vencer aos outros exércitos multinacionais, pero que acontece? O tratado de Liburne era un tratado imposible de cumplir, porque era tal cantidad de diñeiro que había que pagar, entregar unha parte de Euskadi, o que era a provincia de actuais de Guipúzcoa, entregarlle prácticamente a Inglaterra, unha serie de cuestións que depois non se verificaron, e entón, claro, o rei quedou, o Pedro I quedou prácticamente con o problema outra vez de que en Castela a oligarquía seguía sendo totalmente contraria, a Iglesia tamén exactamente igual, e solamente quedaba Galiza como gran valedor, e veo o desastre de Montiel, que sabedes que tamén foi a través dunha traición, dun engano, asesinaron a Pedro I, e a partir de aí, bueno, ven unha especie de prisión atenuada de Fernando de Castro, que logra, mirade se o terían respeto, que non foron capaces de matalo, porque aí andaban con moito tento. Entón, que pasou? Que o levaban itinerante con o exército que foi a invadir Galiza e Portugal tamén. E entón, en unha das ocasións, se fixo unha estratagema, creo que foi no caso agora non recordo se foi Braga ou foi en a outra, a que está mesmo a entrada, Braganza, non? Sí. Entón, el dixo, bueno, deixademe a min que fale con os que están acastelados, a ver se se renden e tal, para que non corra máis sangue e tal e todo isto. Entón, deixaron, e o que fixo el foi prácticamente pasarse ao enemigo, non? E entón resistiu, foi capaz de volver outra vez a Galiza, armou a toda unha serie de exércitos de guerrilla, os burgueses todos de Santiago, todo o mundo se puxo a favor del, pero claro, a avalancha do exército multinacional foi de tal calibre, a represión no Bolo, aquí, en Oimbra, pero foron cousas sanguinarias, eso sí que se conserva a documentación, e entón foron derrotados en Porto de Bois, perto de Palas de Reis, e a Portugal obrigaron a asinar o tratado de perdonade que teño a cabeza ahora un momento, de Santarém, e obrigaba a expulsión de Portugal de todos os exiliados ali, porque senón derribaban a monarquía portuguesa tamén. Entón, Fernando de Castro morreu no exilio en 1375, non sabemos onde está enterrado, e para colmo de males, pasados os anos, empezaron, como era un grande un título moi importante, e que foi herdado despois por un sector da nobreza castelán andaluza, entón sabedes o que fixeron os cronistas castellanos? Decir que na tumba en Aquitania había un epitafio que ponía: aquí yace Fernando de Castro, toda la lealtad de España. Así, ninguén viu nunca esa tumba. Eso é unha información do século XVII. Non se sabe onde está, pero mirade que forma de integrar unha cousa. Bueno, e para o Tratado de Santarém, todos os exiliados galegos figuran como castellanos. É a primeira vez que se fai eso de todos somos españoles, todos somos castellanos. O 80% eran exiliados galegos, solamente o 20% eran casteláns que eran fiéis a Pedro I, que se viñeron a combatir aquí, claro, lógico, non? Bueno, pois todo isto pormenorizado, o asesinato de Inés de Castro. A Inés de Castro non a asesinaron os señores porque fora unha muller que quería a integración de Portugal en Castela. Asesinaronla porque era unha muller que servía os intereses dos Castro, e efectivamente os Castros querían a unificación con Portugal, e veían que por esa vía
os Manuel, que eran os que apoyaron ao trastamarismo, aos fillos ilegítimos de Afonso X, con unha señora da alta oligarquía castelán-andaluza, que eran os falsos trastámara, pois son falsos, porque non son os trastámara de aquí, vos dades conta, pois a esa señora, a Juana Manuel, a muller en concreto, o a nai do que iba a ser o futuro rei de Portugal, era unha Manuel, e eses eran os que intrigaron para cargarse a Inés de Castro, porque era un perigo para eles. É dicir, é todo ao revés. Bueno, pois eso, claro, para a historiografía portuguesa non queren tampouco cambiálo. Por qué? Porque non queren, para eles a dialéctica Castela-Portugal é a que ten que figurar. O isto outro, te aparece Galiza, vos dades conta que é un estorbo, aparece outra versión do problema e dice, hostia, e nós que vimos de Galiza, temos tamén que, non, mellor, que se outra pexa coa que nos contamos, que a historiografía portuguesa prefire comenzar, non es todo anterior a Alfonso Enríquez, non, ustedes non se extindiron de León, ustedes extindíronse de Galiza, por un proceso máis lento, non foi tampouco unha cousa un día para outro, foi desde o que chaman a Batalla de Ourique, que non foi nada, hasta 1170 ou así. Bueno, foi, non, perdón, antes, 1140, non hai recoñecemento do Vaticano para o Reino de Portugal. E iso que era un reino vasalo do Vaticano, que iso tampouco contan os portugueses con claridade. Precisamente, era esencial para ter unha protección que garantise, vos dades conta, que iban a ser existentes. Foi unha maneira de, vamos a decirlle, a isto non se toca, isto é noso. É dicir, bueno, entón, todo isto está moi pormenorizado, o uso do idioma é espectacular, a pesar de integrarnos con Fernando III, a nosa nobleza, dentro de Galiza, non o espazo de comunicación o preservou dunha maneira exemplar, pero que incluso cando iban fora, e tratos matrimoniais con o monarca de Castela, para casar a filla, por exemplo, o fillo de Fernando de un Castro, con a filla de Fernando, non, de Sancho IV, bueno, pois, a documentación está a parte galega en galego, pero feita en exterior, e o rei en castelán, as arras, as cartas de arras, fora. É dicir, que o problema empezou aquí, no 14. Aquí sí que xa hai as vías internas. Pero, ainda así, o condado de Lemos, que lle dan a Pedro Enríquez, o sobrinho do Trastámara, que vai buscar unha muller a Portugal que é unha Castro, Isabel de Castro, que por eso cambian os 13 reis polos 6, para legitimar un pouco o roubo. Bueno, pois Pedro Enríquez en castellano, a súa actuación toda de privilexios, documentos, cartas, a señora en galego. Pero que as fillas siguen facendo o mesmo, cal quer dicir que lle creou no liñaxe unha idea, e de feito os condes de Lemos, que formaban parte da oligarquía imperial xa de Felipe II, Felipe III e Felipe IV, sin embargo, é curioso que a pesar de estar integrados xa na oligarquía imperial, teñen unha idea de Galiza aínda algo, que lles vai algo nela, non? El búho gallego é espectacular en eso, non? Como o conde de Gondomar, non? Sabe que é un reino, carallo, que está sendo maltratado, sabe que se empregan métodos con el que non son de recibo. Ainda ten idea de que o poder do conde de Lemos depende fundamentalmente do punto de vista monetario, da riqueza, das súas existencias en Galiza. É dicir, que ainda lle que... E Pedro Enríquez chegou a intrigar con a raíña Teles para que non fora rei de Portugal Juan I de Castela, e por eso o rei Trastámara castigou, non é? Estuvo no exilio tamén, foi terrible, un señor castellano,
ou o arzobispo de Santiago, Gómez Manrique, que mandan aquí e que participou incluso contra Portugal, contra a Casa de Avís. Bueno, ese señor ao final acaba indo a Portugal e poñéndose no conflito dogmático, cando o Papa de Roma e o Papa de Aviñón a favor do Papa de Roma. O sea, que son xente que Galicia tiña que ter unha entidade tremenda para eles. Moitos deles dicen, como? Nós temos un poder aquí detrás, como vai ser Toledo privilexiado? Porque o Gómez Manrique foi eso, que se afartou, e mira que era un diplomata importantísimo dos Trastámara para a negociación con Portugal, e para a agresión contra Portugal. O exército do señorío de Santiago foi o que garantiu que Portugal non pudiese entrar en Galiza, cando foi a derrota del Subarrota e todo iso. A ver, e ese tipo acabase pasando os portugueses. Un señor castellano, porque algo lle debía de que isto non iba por un camiño que era inaceptable, e incluso para mentalidades como a deles, non? Claro, e os reis católicos se levaron isto, claro. Mire, entón, claro, se nós conhecemos o histórico todo, ser como somos ten explicación, e a resistencia parece que non, pero foi moita, e ainda estamos vivos a pesar de toda esta ignorancia, de toda esta que é excesiva. Eu penso que aguantar isto mansamente hai que ter moito coallo, que diré outro, moito. Pero non máis gracias, e perdón de rollo.